Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. Meu prazer faz minha vontade. Ai, no. Ela. Sai un par de fotos, caralho. El que tenga un amor, que lo cuide. Espera un poquito más. Vamos a seguir ainda trauleando, A ver, a onde imos? Veña, tira, non te pares que vamos á festa. Pero que festa vamos hoxe? A festa da Muller Labrega, aquí en András. E hai viño ali. Ai, pero ti non bebas moito que logo tens que coller a moto. Ué, a moto vai sola, bueno, hombre. Ai, home, veña, tira. Que viva o de festa en festa. Vida
festa da muller labrega en András e danlle aquí homenaje a Mari Carmen. A Mari Carmen. Bueno, que se sinto homenajearse aí? Pois é unha sorpresa, porque eu non esperaba isto. Bueno, pero será porque fixo algo moito, bueno, fixo moito na vida, claro. Home, eu no que podo axudo. E traballo, claro, a iglesia veño. E se dedica ao campo tamén. Tamén, eso tamén. Bueno, e fillos que tuvo moitos? Tuve 2. 2? E netos ten? 3. Pero contenos o truco para chegar á edad que ten vostede. Non tiño moitos. Moito viño? Non, Viño? viño, para beber? Sí. Ou para vender? Bebe moito viño vostede? Ou non bebe? Non, bebo No. pouco. Agua? Mas ben agua, sí. Bebe Coca-Cola? Non, Agua e na máis? non, porque mira, como hai diabetes, Vai. hai tensión, Vai. hai colesterol, Bueno. entonces aí tens que reducir un pouco de todo. Entón o truco para aguantar é non pasarse. No, é normal, non pasarse, porque senón sube a temperatura. Non teño... Vas a ir á comida? Sí, penso ir. Sí. Penso. Eres máis de pulpo ou de churrasco? Máis de pulpo. Eu tamén. Máis de pulpo. Pois, alégrome moito, deixámosche ir con estas flores para que as poñas en ajuiña. Non esperaba. A bata. Non me vades viño, non me vades viño para estar como ela, Sí. Se bebedes viño, olvídate que non chegades, Un pouco bebo, Un Ah, pouco bebo. vale, Non vou dicir que non. vale. Non vou dicir que non. Un pouco hai que beber porque para o corazón fai falta o viño. Senón non anda a máquina. Bueno, a mí se estuvo moi ben, pero o importante ven agora. Vamos a papar. a papar ou a beber? A ver, mira, temos un problema e creo que ti podes nos axudar, Eu? Bebendo? É que non temos entradas. E ti tes aí un ganche delas, a ver, enseñei, canto hai? Aquí hai 24. A como os vendes? A nada, non teñen Como que a precio. nada? Non teñen precio. Doche 20 euros por cada unha. Están ocupadas. Maca. Non hai precio. Pero Hai que acordarse antes. un dios, así non podo comer nada, macho. Bueno, despois se sobra algo, facemos un hueco, home. Ti coidas, que guacha roubo, No. Tamén adjudicadas xa. Bueno, aguanta delas, Vale. Vémonos, Vale, gracias. Estamos aquí coas que están facendo a festa ruidosa. Contanos, quenes sodes? Somos un grupo de chicas de Vilaxoán que, para que non se perdan as tradicións, seguimos cantando ca pandereta e para animar, facemos eventos, o que queirades vos. O que faja falta. E aquí canta, se baila, se bebe, se come, se faja de todo. É a primeira vez que vindes aquí á festa András? Como xente a comer, popular do povo. Entonces vindes ao bo, non? A encher o bandullo e a armar un pouquiño de festa. Sempre. Aquí en Galicia é o que hai, comer e beber. É verdade, e máis sempre ten que haber alguén que arme un pouquiño. Sí, para eso estamos nós. Para dar un pouco de música e ruido a estas festas. E queredes nos enseñar uns pasos de baile? A mí é máis ao outro presentador. Dale, Sonia. Sonia, dale. Veña, Aquí Sonia. Ao. Bueno, estamos ca persona máis importante da festa, o parrillero. A ver, Unha delas. pero toda a festa o máis importante quen é o parrillero, sabes? É o pulpeiro tamén. O pulpeiro, Bueno, é que non, vamos a repartirlo. hai que repartilo. Cantos kilos de churrasco vai haber hoxe aquí? Pois hai sobre 58 kilos, máis menos. E son 500 personas, non? 500 personas. Todo vendido, 500. Todo vendido. E chega o pulpo e o churrasco para todos? Sí. Hoxe sí andamos por aí 50 e pico, 60
60 kilos de churrasco temos para toda a xente. E ti és o encargado todos os anos de pasar aquí o calor? Bueno, son un deles. Sí. Hai máis que a min, pero sí, eu son un deles. Bueno, pois nada, alégrome. Aquí as cousas hai que repartila, non é un coller o mérito todo. Perfecto. E gustache este traballo, non? Sí, isto é un hobby. Nada, deixámoste que sigas con el, que hai que darlle de comer a toda esta xente que está ali a esperar xa. Ainda tarda un pouquiño. Pero bueno, cando se sentan, sí, ven a avalancha toda. Estamos aquí cos que se encargan da outra parte importante, o pulpo. Atopámonos con Mónica. Manuel. Son da pulpería. Campañón. Están aquí a abastecer as 500 personas. Contádenos, canto pulpo fai falta para que coma tanta xente? Sobre 240 a 300 kilos de pulpo. Madre mía, esa cantas pezas de pulpo son? Sobre 150, 160 cabezas de pulpo. E cal é o truco para que collan ese sabor típico de pulpeira? Cada maestrillo es un librillo. Non nos queres decir a receta secreta? Cada maestrillo es un librillo. Vos ides a comer tamén pulpiño? Eso espero que algo quede para nosotros, esperamos. Dentro de 5 minutos xa nos imos a servir algo antes de comer a xente, se comermos nós. Canto tempo vos tarda elaborar todo isto? Bueno, dentro de 15 minutos xa está casi elaborado. E canto levades por aquí? Por rindas 8 da mañá. Madre mía, agora xa empeza a petar o sol. Apretado o sol e fer pame. Bueno, estamos aquí con Hermi, unha das encargadas de organizar todo este evento. Bueno, dixerme que 500 personas, Barbillos. Sí, máis ou menos. Fochedes capaz de facer comida e poñer todo para todos? Para todos, estamos preparados para todo. E o pan é fresco todo? Todo días? Non, fresquiño do día. Sí. Está buenísimo. A mí gusta o pan, Pois xa sabes, tal que probares e xa o sabes. A te gusta o pan? A mí encanta o pan, pero a mí o que me interesa saber é hai para repetir? Hai para repetir, aquí botamos abondo, Vale. Sí. Imos verlo. Xa sabemos a quen pedirlle cando queiramos repetir. A Hermi, hai que pedirlle a Hermi. Non hai problema. Despois da misa de darlle homenaxe á señora, pois agora estamos aquí cos dinámicos. Impresionante, os dinámicos de sempre. Bueno, son os que van a amenizar esta comida bueno, contádnos un pouquiño por que estades aquí hoxe, a ver. Vamos a contar. Pois porque estamos no sitio mellor do mundo. Aquí en András. Teñen un montón de cousas, un montón de historias por facer, un moito por vir por diante. Estamos porque somos afortunados porque nos chamaron, evidentemente. Así que encantados de volver de segundo ano. Vamos. Pues nada, ahora vamos a ir un momentiño de publicidade, un momentiño, volvemos ca comida e, por suposto, con moita música. Música que nos falte. Organiza Comisión de Festas de András. Colaboran a Adega da Igrexa, o Recuncho de Tremoedo, onde a tradición galega se saborea con alma. Pétalos de rosa, este día da nai regala emoción con flores feitas para sorprender. Adue Peluquería, cuidado persoal e estilo para cada día especial. Porque en Adue, tu estilo es nuestra pasión. Moda Lourdes, tendencias para todas as idades, porque o estilo é para todas. Rótulos Marsil, dando visibilidade ás nosas tradicións con calidade e creatividade. Bueno, e despois da publicidade, pois agora nós sinto moito, pero toca comer, non? Sí, por favor, porque eu estou a morrer coa fame, E mira, toda esta xente que está aí dentro, vai nos quedar pouca cousa, así que vamos correndo xa. Sí, e máis despois de cheirar esa comidiña. Pois nada, vémonos agora e contámosvos, veña. Hasta logo. Vai ben, non esperábamos tanta xente. Sí, canta xente para hoxe, máis menos? 460 apuntadas. E chegaremos ás 500, mellor. Bueno, veremos. Andamos aí. Si non te bañas a pajar o cheo aquí os cartos, xa. Ben, aquí hoxe para
amenizar un o digestivo para acostumbrar o corpo ao que ven, non? corpo. Espero que hayas desayunado algo. Sí. Ou vamos a buscar dentro de 5 minutos a xa ver se veremos. sube. Dentro de 5 minutos falamos. Adiante, por favor. Presidenta e o vicepresidente. O axudante. Aquí mandan as mulleres sempre. Sempre. Son as jefas. Bueno, que tal, como vas? Moi ben, a verdad que mellor que o ano pasado, unha aceptación impresionante, e, bueno, esperemos que todo salga ben, que comamos todos ben, e disfrutar ca música e a bailar despois. Bueno, que lle pedimos? Que lle pedimos á muller da Brega? A ver, contame, que lle pedimos? Que deixe de traballar, porque xa ca tantos anos habrá que plantar, non? Non. Nuevas generaciones, ahora hai tractores, ahora que traballen só os tractores. A muller xa non teñen que traballar, non? Vamos, xa non pode traballar a muller esa, No, ahora que plante. Eu pido que intentemos celebralo sempre, todos os anos, e que sea, bueno, máis ameno, cada ano vamos a procurar que sea máis, ainda que, bueno, o sitio non nos axuda moito, pero, bueno, procuraremos leválo máis adiante que a xente, a muller labrega, pois este aí presente sempre nos, e as xeracións que veñen atrás, pois que sigan celebrando. Moi bien. Pois nada, ahora imos co pulpo porque está salindo xa pulpo. Perfecto, así vamos que nada, a ello. Vamos. Veña. Ti aquí que pintes, a ver? Eu veña a comer. Ves a comer? Home non. Porque a mí dixeronme, este rapá soluciona problemas. Eu veña a comer. Aquí pulpo fartar, veña a comer pulpo fartar, a punto. Pero pulpo polo ti? No, a pulpo pon a Carpas Pontevedra. E ti que pos? Eu veña a comer, non che digo. Solo ves a comer? Solo a comer. Ah, como dixeron que ti eras medio jefe? No. Eu veña a comer, realmente. Hoxe día libre? Hoxe é o día libre, a comer. Bueno, pois disfrute usted do día, entonces. Muchas gracias. Mira, eu sei que necesitas moita enerxía para dinamizar o ambiente, pero non che poderei roubar un cachiño, non? Oi, está moi caro o pulpo, Ai, Dios mío. Ai! Estamos aquí cos pequenas afortunadas neste sorteo. Contanos, Lucía, que che tocou? Unha hucha de Supernito. E que vas a meter dentro? Os ahorros. E para que queres aforrar? Para un viaxe ou para ir a algún sitio. Apetecería che viaxar? Sí. En familia ou con amigos? Con todos. Un can que podelo peinar.
Que regalazo, non? Sí. Vala usar para xogar ti sola ou vala usar para xogar con alguén? Con alguén tamén eu sola. Hola, hola. Hola, hola. Que estás a escoller? Pois unhas rifas de nenos que lle regalan eles acaba de tocar a miña nena. Ai, e cantos aniños ten? Fai 3 anos en setiembre. Pois xa é maior. Ahora mismo está pintando a cara veño yo a coller eu. Ahora espero que lle guste. Colleches unha muñeca para que lle pinta a cara a muñeca, non? Sí, tamén. Xe o segundo ano que vimos, moi ben. Todo perfecto. Estas rifas dos nenos ya regala a comisión aos nenos. As dos maiores hai que compralas, pero estas é o obsequio da comisión para os nenos. 1-1, 1-2. Vamos, rápido. Veixo que temos por aquí un meniño organizando. A ver que nos enseña. Hola. Que tal? Contanos, que estás a facer? Nada. No, estás organizando as rifas? Sí. E de quen son? Son túas? Sí. E que premio te gustaría que te tocara? Que tal lo estás pasando nesta festa? Bien. Bien. Me alegro mucho. Tienes que recoger las rifas antes de que te las roben, que si no, no te va a tocar. Vamos, recoge, recoge. Eso es. ¡Wow! Como estamos pasando aquí? Pois estupendamente, unha maravilla, mira, moitos regalos para os nenos, Pero pulpo a... Eu vexo un problema aquí, Non hai, xa acabamos. Ese vaso que está diante... Agua. Vaso... Claro, porque mira, a ver, bebemos albariño, hai que mezclar. Bueno, pero na siguiente volta, cando viña... As 4 da tarde, hasta 6, madre mía. Cando viña de volta, quero ver viño aí, Vale, veña, pa siguiente, antes do café. Vale, antes do café, ainda falta o churrasco, non? Sí, claro. Pois co churrasco o viño, que senón o pulpo aí xa debe estar aí, non me dá agua, non. No, tamén bebemos albariño, tamén. Bueno, aí non me mintes, non me mintes. E na casa tes mulleres labregas? Bueno, algo labrega Algo. Algo Que fai, lavar a lechuga para ensalada? Axuda a nai, bueno, di que axuda, pero a nai planta, sí. Sí, a planta. Sí, a nai planta. É dicir, comes todo da casa, non? Sí, o que é todo verduras é bo, é da casa. Hai que dicir que aquí en András cuidan ben a xente, Que tal, como está o viño? O viño está bo, compadre. Está bo? Pero é solo con gaseosa? No, é un calimocho. É calimocho? Ten boa pinta, Sí, porque como a cousa vai para moitas horas, hai que ir con moderación. piano. Bueno, ti queres máis de churrasco ou de pulpo? É o de pulpo. De pulpo. Eu quero te ligar a ti. A ver, ai. Ligar. Cando queiras. Pois eu estou disposto. Vamos. Onde vamos? Bueno, cariño, deixámoste, O viño que tal está? Cojonudo. Sí. Cojonudo. Bueno. Xa vivín 4 glorios, así que ainda me faltan 2 máis. Uy, esto me poniendo colorado, Ay, Dios mío. Hello. Ay, Dios mío. Ay. Dame ti a min. Así me gusta. Coca-Cola sola? Sí, bueno, malo pulpo. Pero en András aquí non podes tomar Coca-Cola sola, co pulpo menos. Bueno, o viño é para probar na máis, Para que vais É que levo coche. Bueno, por aquí polos camiños non pasa nada. Non, estamos moi controlados. Aquí os de András pajaron a policía para que non se poñen aí. Podes ver o que queiras. Sí, despois das coa alcoholemia, que faz? Non pasa nada. Non dá só. Tiñamos a unha comida que nos dixeron aquí en András, unha comida do Día das Mulleres labregas, e viñemos a celebralo. Tienes la brega, non? Eu non, eu fun máis ben de peixe, de fábrica, sí. Pero de Villajuán, aí cantades moi ben, non? Pero temos aquí uns amigos que nos invitaron a vir e aquí esta bonda de pulpo e ainda nos falta o segundo plato. Tienes máis de bailar ou de cantar? Eu son de bailar e de cantar máis. Os de Villajuán cantamos moito. Pois, poderes cantarnos algo, Bueno, en Villajuán voy entrando y me van cubriendo un velo
Quiero entrar, no me deja. Quiero salir y no puedo, dime. ¿Dónde vas, morena, dime? ¿Dónde vas, salada? Juanma. A tua tía abuela, minha tía, Maru. Boas, hasta logo, vamos seguir ainda troleando, Buscando marido también, es granjera, busca esposo. Excelente, es una hermana excelente, maravillosa. Mamá y abuela. Estás contenta de celebrar aquí o cumpleaños? Moitísimo. Vimos todos os anos, vivimos aquí ao lado. Moi bo, falan moi ben da comisión de festas aquí. Non hai outros como a eles, porque ao que traballan todo o ano para facer estas cousas, para facer as festas do pueblo e todo, traballan moitísimo. Porque xo cumplo 60, así que a disfrutar, que toca, verdad? A disfrutar, vai tocando. Eso Deixar mismo. un pouquinho de traballar para o resto. Está a cousa complicada, cada vez hai que traballar máis. Pero bueno, aí estamos ben. Veña a festa da Muller Labrega. Pensei que viñe solo a comer. No, comer e beber e mirar cosas bonitas, non? A misa tamén. A misa, sí, cantar. No, perdone usted. Fomos a unha andaina que saliu de Vilanova ás 9:30 da mañán hasta o Monte Lobeira. Meu cuñado, o meu fillo máis eu. Empezamos ás 9:30 da mañán, non ve usted que cheguen aquí por arte de magia e sentarme á mesa, Rúa Nova. Pero Dios día festiñas destas, que é o que se leva. El que tenga un amor, que lo cuide, el amor y la bebida es cosa fina. Salud para todos, hermanos. Hombre, Dios os día, salud. Vas do xeito de Vilaxoán. Guau! Mira, vas a facer de ouro, van a comprar un escenario móvil. Vamos todos. Temos por aquí, eu creo que o mellor do pueblo veciño. Debería ser alcalde, ¿no? Bueno, non sei Teu como... pai e despois todo eu. Eres máis de cerveza ou de viño? Son de todo. Vexo que por aquí xa chegou a carne, por alá non chegou. No, aquí hai un rato, De festa sempre estamos ben. Mellor aquí que no traballo, nun tanatorio, nun entierro, unhas cousas desas. Home, xa, eso é evidente. Hómelo. Mira, andas a repartir Coca-Colas. Non, que acabaronse, eu que ir compralas. Mételle un pouco de viño en vez de... Tamén temos debaixo da mesa, deixemos da casa un garrafón. Ti tranquila que non vamos ao monte sin corda, home. Bueno, a ver. Hai que probar, eu non probei o churrasco. Non probaste o churrasco ainda, pero bueno, que probaste, a ver? Pulpo solo. Mira que ben corta, Ese xa estaba cortado, mira. Casi. Ai. A ver, vouche probar, a ver que tal está, Queres patatas tamén? No. No, seguro, chécate así. Está rico, Igual non queda. Prova ti que está rico, Pulpo a fartar, vamos fartos de pulpo hoxe. Sí. Bueno, pues ahora churrasco. Ahora churrasco. Hasta as 8 da tarde non acabas de comer, No, este paso ben seguro que non. É unha festaza, non? É unha festaza, a verdade que sí. Aquí pásase ben, comese ben. Sí, e bébese tamén. Bebe, bueno, algo que ben viño, eu non bebo viño, pero bueno, e agora temos o sorteo. Hai moito sorteo, hai moitos premios. Sí, e ti colleches rifas? Sí, claro. A ver, cantas colleches? Unhas cuantas. E que che gustaría que che tocaran? Eu,
Eu teño premios, é mellor que non me toquen a min. Donde non sei se me toca a min, quedo mal. A ver se me toca algo. Que te gustaría que te tocara? Bueno, cualquier cousa. Como nunca me toca nada, pois... Ao mellor hoxe é distinto, mira que hai moitos premios. Ao mellor... Tocouvos algún sorteo, polo que veixo por aí? Sí, a mí tocoume unha hucha de Super Nito. E mira unha preguntiña, trae cartos tamén? No. No. Vas meter ti? Sí. E para que llevas meter cartiños? Para ir aforrando. E de comer que son horas, Hombre, moitas gracias. Que non se pase fame, o traballar o xusto, pero comer a fartar. Chorizo, criollo, patacas, o pulpo que tal estaba? Estaba moi rico. A fartar. E a mobilete que tal se dou? A mobilete perfecta, xa teño un pa ir á playa este verán. Cuidado, non hai carné, pero da igual. A disfrutar, rapaces, veña. Moitas gracias, hombre. Continúa de aí. Lume. E a onde vas? Como onde vou? A onde vamos? Vamos para a casa. Como que para casa xa? Home, claro, xa van sendo horas, veña, monta. Bueno, vale, pero levo a moto, onde vas tú? Ti non levas nada, que bebeches moito viño e eu non che deixo conducir. Bebo máis cando vou solo, así que... Mira, monta atrás se queres, ese non, pois deixate por aquí. Pois quedo. Non me fagas enfadar, Sube aí atrás, anda. Vale. Ao final sempre mandan as mulleres, se vedes. Que tal festas sobran, esta é a primeira de moitas. Contalle aí o que temos que facer para ir a máis. Pois mira, tedes que chamar o número de teléfono 986-710741 ou mandar un correo a defestaenfesta@canariasbaixas.com. Efectivamente. Moi ben dito. Vémonos na seguinte festa. Hasta logo. Veña. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda.
¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Acompáñame ao Supercito. Todos os días me preguntan lo mismo. Gonzalo, tío, os lunes non tens outro que facer. Chuletón, hamburgués, ajuy, rabo, polo, pincho. Jorge, ponme un cuello, pero que non sexa moi caro. Hai no máis barato, pero fai miau.